Pero tú oyes, vamos a ver. pero no ves. No entiendo. Sí, Si yo pregunto, Hola. tendrán que grabar lo que pregunto. Bo día. Claro, pues es lo que te estoy diciendo. Estamos aquí, Pero la voz. novamente, temos aquí o público moi enfrascado en conversas, bueno, nunca mellor dito. Bueno, estamos aquí nunha nova edición de Conversas no Lar, que, como sabedes, os que os seguichedes en outras ocasións polas redes ou en directo, pois, bueno, é unha especie de podcast, de programa que temos con convidados relacionados con Betanzos, ben, non teñen por que ser nativos, pero que sí que teñen aquí a súa actividade profesional, ou son veciños de aquí, e teñen certa relevancia por unhas causas ou por outras, non? Comenzamos xustamente hai un ano con isto das conversas, tivemos aquí, e aproveito para lembrar, non? Que comenzamos con Paco Pita, aquel que se metía dentro do globo para lanzalo, e que, bueno, con esta persoa que morreu hai pouquiño, por desgracia, e que cumpliría 50 anos de meterse no globo, e van 150 anos do globo que se celebran este ano, pois, nada, unha lembranza e cariño para a súa familia, non? Hoxe, bueno, temos aquí unha convidada de luxo, porque toca falar un pouquiño tamén, como estamos no mes das festas, que é o mes de agosto, non só en Betanzos, sino en moitos outros sitios, é un mes moi festivo, pois falar un pouquiño tamén das festas, que son unhas festas pois, especiais, as de Betanzos, históricas e coa súa relevancia, non? Porque están declaradas festas de interés turístico, e ademais, pois eso, vamos a falar con unha indígena, unha nativa, non? De Betanzos, ademais do casco histórico, e que, ademais, bueno, compartimos apelido, posiblemente ao mellor orixes, alá medievais, non se sabe, pero, bueno, en calquera caso, non temos parentesco directo, non ven aquí de enchufada por ser primos, nin nada. En nada, é Lucía Penreiro, bo día, e xa, antes de comenzar, a min non me vale o corpo comenzar nun mes tan festivo sin lembrar tamén, a parte de Paco que decía antes, que non é festa para todo o mundo. Vaiseme a cabeza a Palestina, en donde se está a producir unha masacre terrible, en donde a población, independentemente da idade, nenos, vellos, lles están caendo bombas indiscriminadamente, e que, bueno, aproveitamos logo isto para que non vexa un pouco para sensibilizar sobre este problema e chamar a atención tamén ás institucións, porque ao final os ciudadanos somos sensibles, se manifestan, opinan, todo isto, pero quen ten que tomar medidas son as institucións a nivel internacional para parar este tipo de cousas. Ninguna guerra é xusta, ninguna, pero, bueno, vivir un xenocidio dun pobo en directo é máis triste ainda, non? Dito isto, este discurso, xa pasamos á parte máis alegre, non? Menos triste. Entón, bueno, que tal, Lucía? Moi ben, moitas grazas polo convite e tamén grazas a que se achegou ata aquí para asistir a esta conversa e os que nos ven a través das redes sociais. Moi ben, pois nada, vamos a ter aquí, bueno, un ratiño de, así, non, como decimos, de conversa, sin guión e sin nada, e vamos a falar un pouquinho de cousas de aquí de Betanzos, entre elas o tema das festas. Ti que lembras das festas de cando eras noviña ou cando eras pequena incluso? Que lembras cando vivías aquí? Que lembranza tes daqueles momentos e como vivías ti? Bueno, as festas para min sempre foron importantísimas. Quizá pequei sempre de excesivamente betanceira, o mes de agosto era fundamental. Eu vía as festas xa non só como un momento de celebración, era un momento de reencontro. Eran as datas que a xente que estaba fora de Betanzos, que eran moitos, que volvía a casa. Eran días para compartir coa familia, cos amigos de toda a vida, e nese sentido, pois era así. Eu tiña a familia que estaba fora, e que viñan no mes de agosto de vacacións e que estaban para as festas de agosto. E despois, para min o día grande sempre foi o do globo. Eu son globeira máis que de caneiros, e os caneiros, teño que dicir que eu de nena aos caneiros non iba. Eu iba aos caneiros durante todo o verán, pero non nin o 18 nin o 25. Os meus pais o día dos caneiros non
non me levaban. Quizá foron os anos 80, no que os caneiros xa se empezaron a desvirtuar, e a min encantaban os caneiros, pero un día calquera. O sea, o meu pai chegaba ao verán e era botar o bote ao río, e cada fin de semana pois íbamos ou aos caneiros, ou ao Pedrido, ou a Xurela, que era unha praia en fronte ao Pedrido, que agora ten acceso peatonal, pero no seu momento era solamente pola ría, e moita xente de Betanzos que tiña bote, achegábase ali e pasaba o día nesa praia. Despois volvíamos igual coa marea ao final do día. Ahora que falache, como mencionache do globo, como viviche ese ano en donde non saliu o globo, bueno, a través dunha polémica política, non? Bastante forte, e que, por certo, que ao lar de unta se lle ocurriu botar ese globo pequeno, non? Con grande éxito, por certo, non se contaba con tanto, pero un pouco como un acto simbólico, non? De que houbera algo, non? Pero como viviche como betanceira, xa sin facer análise desde fora, nin nada deso, como Pois como betanceira vino con moitísima dor, e non solamente polos que estábamos aquí, que bueno, que estábamos vivindo en directo, senón que era o recordo constante dos que non estaban. E doíame, non entendo porque como se pode levar o tema do globo. O globo somos todos, independentemente de que o globo pertenza ou sexa propiedade de uns, porque efectivamente non nos podemos enganar, o globo é propiedade dunhas persoas, pero propiedade material, pero materialmente un símbolo da cidade de Betanzos, eso non se pode olvidar. Que ao millor efectivamente non daba tempo a facelo cando se descubriu co globo tal, pero por que non se empezara a facer? Esa é a clave. Eu creo que ese ano nos valiu para aprender que hai determinadas cousas que hai que deixar a marxe. Que o día 16 de agosto todos os betanceiros somos betanceiros, independentemente da nosa ideoloxía, das nosas crenzas, e de onde naceramos do povo. Pero ese día todos os betanceiros, incluso os que están ao outro lado do charco, que hai moitos, miran ao ceo para ver a esa estreliña que voa e que se vai con todos os nosos sentimentos, e para nós marca o inicio dun novo ano. Para Betanzos o cambio de ano, de alguma maneira, é o 16 de agosto. E a deriva que comentabas antes, de alguna maneira, dos caneiros. Os caneiros comezou como unha romería de povo popular, non? Era un campo de romería, non? Aquelo dos caneiros, as barcas, eso. Aquí hai un ano xusto, Paco comentaba de que eso se convertira nunha especie de botellón, non? Masivo, de xente, e que perdera a súa esencia. Ti que opinas disso? Bueno, eu estou de acordo. A ver, non todo é branco e negro, claro. O sea, tampouco podemos ser aquí maniqueos, en plan, estás contra min ou estás comigo. Non, eu entendo que a xuventude pois, ten outra forma de disfrutar que non é a que tiñan os primeiros romeiros dos caneiros, pero eu creo que agora se chegou un punto que se está faltando o respeto. O sea, a liberdade de un termina cando empeza o outro. Claro. E o que non pode ser é que ti vayas aos caneiros e porque sí, veñan uns, se tiren viño, veñan outros, intenten rachar a camiseta. Eso para min é unha falta de respeto. Que irán facer a súa festa? Pois alá eles. Que tamén teño que dicir que non é algo particular dos caneiros. Está pasando en todas as festas galegas onde hai unha multitude. Pasa en Viveiro, Conaseiro, na Fraga das Pontes, en case todas as festas grandes está pasando. E creo que é iso, respeto ao próximo e respeto á natureza. Porque en que se convirte o campo dos caneiros ao día seguinte, iso é, non sei en que estamos fallando en educar a estes mozos para entender que non se pode deixar un campo ou o río, porque o río tamén se converte en un auténtico vertedoiro. Que o medio ambiente, ti non opinas que ao fin o respeto ao medio ambiente tamén é un respeto aos que vivimos e convivimos con ese medio, non?
que tamén o respeto ás persoas, de alguna maneira, non é só respetar o río ou respetar o medio, é respetarnos a nos mesmos. Efectivamente. Entón, ese concepto eu creo que é un concepto un pouco concretado, non? E aquí teño que dicir tamén un aspecto que para mí é relevante. Como xornalista, eu creo que en determinados momentos se diu unha imaxe nos medios de comunicación dos caneiros que non era real. E non houbo que parar a iso. Eu creo que iso había que paralo no seu momento. Ti non podes permitir que se venda aos caneiros como un macrobotellón. Porque iso chama a que o ano seguinte a xente veña a facer botellón. Eu creo que no seu momento, cando empezou todo isto, as autoridades locais tiñan que dicir, no, por favor, transmitan la verdadera imagen desta festa. Ten camiño de volta, quero dicir que se pode facer algo máis do que se está a facer. Sempre se pode facer moito máis, sempre se pode facer máis. E agora están co tema dos caneiros en familia, que a mí pareceme unha boa idea, pero o que se converteron os caneiros en familia é nun gueto para os nenos. O sea, os nenos non poden ir o 18 e 25 de agosto, entonces levámonos, neste caso, hoxe, día 2 de agosto. Tampouco debería ser. O que é un espectáculo, que tampouco vou aos caneiros, os días dos caneiros, o que si vou é sempre ver a chegada das lanchas, porque eso é un espectáculo visual alucinante, non? É moi bonito, realmente. Eso é do pouco que non cambiou dos caneiros. Porque eu creo que os caneiros nas barcas sí que manteñen a esencia. O problema é que cada vez máis xente de fora que entende os caneiros como un botellón. Eu cheguei a escoitar nunha entrevista na Televisión de Galicia que dicían isto é la fiesta de tirarse vino. Non, perdón, os caneiros non é tirarse viño, eso será noutras festas, pero os caneiros é outra cousa, era ir ás pandillas, ás familias, a pé ou en barco, que chegar ali e compartir unha tarde divertida, comer á beira do río ou na propia lancha. Nese sentido, bueno, vale. A ver, aquí teño que facer un matiz. Cando eu traballaba, agora por sorte, no mes de agosto collo vacacións, as festas de Betanzos son sagradas, pero cando eu empecéi, claro, eu era novata, eu tiña que traballar no mes de agosto. Ir traballar aos caneiros era realmente un sufrimento. Porque claro, ti non estás dentro da festa, e ti estás vendo eso, e chegar ali e ver aquela imaxe. E encima eras daqui. E encima era daqui. Claro. Que, bueno, tampouco vou dicir que os de Betanzos sexamos todos maravillosos e sexamos de fora, tamén hai xente de Betanzos que... No, pero entendo, eu que efectivamente non son daqui, eu, co do Globo, quedei un pouco sorprendido tamén, como venidero, non? Que chamades os betanceiros. Como venidero, quedei un pouco sorprendido da paixón, non? Que había co tema do globo, non? Tiran un globo, tal, bueno, acabalo entendendo depois co paso do tempo, non? E acabei de entendelo de todo cando faltou o globo, o día que faltou, ese ano, non? Dice, un pouco dese vínculo, non? Que hai coa xente de Betanzos, claro. Máis que algo físico, un sentimento. Claro, que moitas veces este tipo de cousas para que non é do lugar é difícil de entender, non? E incluso moitas veces pode incluso xerar algún tipo de comentario, burla, non sei o que seña, non? Pero sí que digamos que é un nexo de unión, non? Digámoslo, non? Independentemente despois de cada unha de seu pai, de súa nai, pensa como lle dá a gana ou tal, pero eso é algo común a todos, non? Eu entendo así. É así. E demostrouse co globiño que leva la pregunta. A Santa María estaba chea, era un globo pequeno. E como aplaudiu esa praza cando o globo sube? Era porque era a dignidade da cidade de Betanzos. Eu creo que, independentemente de que o globo de San Roque, que é o globo de Claudino Pita, ten unhas determinadas medidas, unhas determinadas dimensións, efectivamente non hai que llo quite, pero eu creo que para a xente de Betanzos dá igual, se non mide 25 metros de alto, se mide 10, o 16 de agosto Betanzos ten que botar un globo. Claro, pois moi ben. E mira,
cambiando un pouco de torna, xa que ti és nativa aquí. Nativa, nacín intramuros. Da rúa Travesa. Non. De onde? A miña primeira residencia foi a casa dos meus avós, na Rúa da Cerca, número 1. Eu nacín na Cerca. Bueno, non nacín na Cerca, pero bueno, ainda que nacín en Betanzos, teño que dicir. Creo que foi das últimas persoas que naceu en Betanzos. Non, na casa non, era un sanatorio que había, Las Cascas, La Concepción chamábase, eu nacín ali. Meus pais quixeron que fora Betanzos. Pero a miña primeira residencia foi na Cerca, que era a casa dos meus avós, o número 1. E despois, cando eu era pequena, os meus pais compran unha casa na Rúa dos Prateiros. Bueno, eu creo que tiña 6, 7 anos máis ou menos cando nos trasladamos definitivamente, e sempre vivín nos Prateiros. Intramuros. Eu nunca, creo que se tuvera que vivir en Betanzos fora de muralla, non sei se sería capaz. Ti serías das que, diante dun ataque a Betanzos, estarías como María Pita. Totalmente. Nas murallas disparadas. Sí, ali no arco da Pontevella. Eu lembro a primeira vez que tive en contacto, de unha maneira visual, físicamente, contigo, lembrote nunha rede social ataviada de medieval, de corrollo da feira medieval, supoño que sería, non? Fun pregoeira da feira medieval. Sería deso, sí. Sí, seguramente. Pode ser. Eu supoño que sería... Pois ahora mismo non me acordo ano, creo que 2012, 2013. Bueno. Fun pregoeira e... Mujer. Perdón, antes. Non, 2012-2013. Bueno, é igual. Que casei no 2013, eso foi antes, pero pouco antes. E da feira medieval, tamén outro evento moi importante que ten Betanzos. E da feira medieval boto moito de menos os inicios. Os inicios da feira medieval, que foi no ano 98, a implicación da cidadanía de Betanzos foi espectacular. Escoito máis por aí, escoito máis xente. E ademais, teño a sensación, porque non é que me guste moito ir a lugares onde hai moitas multitudes, a Betanzos sí, é casi por obriga, tamén veño a colaborar aquí no Lar de Unta algún dos días a despachar, non? Pero teño a sensación de que as feiras medievais acabaronse convertindo nunha especie de parques temáticos. Totalmente. En donde prácticamente son todos o mismo, quero dicir que van os mismos que van a todas as feiras, montan os mismos tinglaos, e que noto en falta, que por eso ao lar tamén promoveu esas xornadas irmandiñas, noto a falta de contido histórico, de vinculación da feira realmente á realidade histórica da propia Betanzos, que é riquísima, non? Esa historia. Das máis ricas. Entón hai un descoñecemento realmente da propia historia de Betanzos. Xa non falo de Galicia, que tamén posiblemente, pero Betanzos foi trascendental nesa historia. Entón, non sei se habería que darlle unha volta profunda a todo isto, non? A ver, o que diste, as feiras medievais en xeral se teñen convertido en mercados, pero a favor da de Betanzos temos que dicir unha cousa, e é que esas recreacións históricas que se plantexan nun inicio se mantiveron. Son outros sitios non o ves. O feito de, pois mira, o do recreación do incendio coa carreira de bocois, que non deixa de ser algo cómico, pero que está aí, o incendio foi un feito. A batalla irmandiña, onde Betanzos tivo un papel fundamental e determinados por soeiros de Betanzos, sobre todo. Afonso de Carballido, Xoán Branco, toda esta xente foi líderes daquela revolta. A batalla das doncellas, que non deixa de ser unha lenda, pero tamén se representa. Eu creo que había que representar aínda máis, porque Betanzos ten moita historia medieval que se podía traer á actualidade, recreala, ensinar. O tema do porto non entendo porque non se lle dá máis difusión a ese pasado marítimo que tivo Betanzos. Nesa iniciativa, digamos, moi modesta, non? De facer esas xornadas irmandiñas, o que intentamos é tamén dar ao coñecer este tipo de cosas. Ahora que falas do porto, un ano dedicamos ao porto de Betanzos, un porto medieval importantísimo, dos máis importantes que houve nese período,
e que moita xente non sabe nin que o había, non? Total. Ou que aquí houve 3 dos grandes xoglares, non? Da época Efectivamente, tamén. de Alfonso X Sabio e máis María Valteira, que eran daqui, de Betanzos. Bueno, de Armea... De Armea, pero naquel momento era Betanzos. Era todo Betanzos, e a propia María Valteira, non? Ou o propio Xoán Branco, que decías antes, ou outra serie de personaxes, pois eso, o pai do Mariscal Pardo de Cela, que foi gobernador, e que ten a tumba aquí, ademais, no Sartego, aquí na igrexa de San Francisco, etc. E hai moitas cuestións destas que o gran público é descoñecer. Martínez, que foi solo o 4 persoas interesadas e 4 eruditos saben de moitas destas cousas. E é unha mágoa que non se aproveite toda esa bagaxe de 26 anos de feira medieval absolutamente consolidada para ir abrindo camiño, non? Más camiños, non? Arredor desa historia de Betanzos. Pero bueno, é o que hai. Sí, que pasa como en todo, que non nos podemos contentar con calquera cousa. Hai que seguir avanzando, hai que seguir dándolle voltas ás cousas, e máis cando é algo que tampouco, o que dis ti, 26 anos, o sea, ainda podemos seguir facendo máis, non? Claro, claro. Como indíxena daqui de Betanzos e do casco histórico, como ves o tema do casco histórico de Betanzos? Está claro que Betanzos ten un patrimonio alucinante. Calquera que veña de fora teno que apreciar, porque é así. Un patrimonio tanto material como inmaterial, non só medieval, sino tamén modernista, o pasatempo, etc. Pero digamos que o gran reclamo que ten Betanzos é precisamente todas estas rúas, todos estes monumentos que hai no casco histórico. Ti como ves desde que naciche hasta agora? Viche cambios en positivo, cambios negativos? Como ves? Como vives ti? Pois ahora que o dis, E desde que nacín podes hasta notar ahora... unha versión de indíxena e outra de exterior, de xornalística, por decirlo de alguna maneira. Bueno, aí xa o de xornalística sería entrar en terrenos pantanosos, pero pois sí, ahora que dis, desde que nacín hasta agora, pois mira, o principal cambio do casco histórico de Betanzos nestes anos foi que perdeu veciños. Cando eu nacín, na miña rúa estaban habitadas todas as casas e había un comercio en cada unha desas casas. Hoxe en día son máis as casas que están deshabitadas, apenas hai nenos. Eu xogaba na rúa e tiña amigas que vivían na casa do lado. Había nenos. Hoxe en día é moi difícil que unha familia de xente moza vai a vivir ao casco. A ver, que as casas non ofrecen as comodidades que ofrece un piso, desde logo, pero creo que eso hai que intentar cambiarlo, sexa modificando o pepocho, ou sexa como decidan os que teñen que decidir. Pero creo que o primeiro paso para revitalizar o casco vello é atraer poboación ao casco vello. Porque está moi ben cambiar as rúas, rehabilitar o patrimonio, pero se non hai vida, se non hai xente, que facemos? Hai modelos, non? Porque parece ser que houve modelos en donde cascos históricos deteriorados, que estaban en declive, foron recuperados e ganaron habitantes, non? E iso, cando hai habitantes, volven os negocios, e volven os servicios, non? Claro, pois por eso digo que hai que partir de aí, hai que traer habitantes e despois revitalizar os negocios. Mira, a prova máis evidente está no tema do mercado. As praceiras do mercado marcharon do mercado e foron para a zona nova. Agora non queren volver. Claro. Por que non queren volver? Pois porque ali hai poboación. Hai xente que pasa todos os días e que vai mercar. E aquí non hai veciños. Pero hai parques. Bueno, sí, parques está moi ben, o sea, que, a ver, eu como nena do casco histórico, que non tivemos un parque no casco histórico, pois benvido sexa, encantada da vida, además pareceme unha idea maravillosa. Pero, ao mellor primeiro había que traer aos nenos e despois os parques. Bueno, a ver, depois hai... É complicado, a xente fala tamén das dificultades tamén de accesibilidade polo tema dos coches, polo tema de aparcar. Claro, fallan unha serie de comodidades que podemos ter en outros lados, non? Onde ten un parking debaixo da tua casa. Claro, eso sí. Pero eu creo que ten outro valor despois engadido que non teñen esas outras asentas, non? Bueno, hai xente a que ten que querer vivir en un lugar singular.
Iso é o primeiro. Sí. E para eso ten que ter uns mínimos. Claro, non pode ter todo, que non ter servicios, ter que coller e ir ao Quinto Pino para comprar a compra do día, ese Efectivamente, efectivamente. Entón, bueno, non sei, habería que eso tamén darlle unha volta en serio. Claro, despois a min faime tamén moita gracia que sempre me din el modelo de Pontevedra, o modelo de non sei que. A ver, temos que partir tamén dunha idea. O casco histórico de Betanzos non é o de Pontevedra nin Allariz. Por dimensións e porque son costas. Que a veces nos olvidamos diso. Estamos en riba dun castro. E son todo costas. Se ti non ofreces alternativas para aparcar, claro. A xente sí, aparca, hai que aparcar na Ribeira ou no Carregal, claro, sí, pero despois para chegar ao centro tes que subir unha costa. Para unha persoa nova, tal, sí, pero para un que ven cun carrito dun bebé ou para unha persoa maior ou alguén que vai en cadeira de rodas, pois non é fácil. A ver, eu non quero, eu creo que todos os que estiveron no Concello dunha ideoloxía ou de outra, eu creo que efectivamente sí que intentaron revitalizar o casco, pero ninguén diu coa tecla. E non sei por qué, non sei, pois, eu creo que sempre se empezou a casa polo tellado, porque aquí primeiro se empezou sacando os coches, houve unha época que se empezou sacando os coches, non funcionou, había unha tarxeta, a mitad das veces non funcionaban os volardos. Ao final non pode ser que realmente o que non hai un plan como é debido, posiblemente ademais consensuado, porque eu creo que hai cuestións que pensadas a 20 anos, porque un casco non se recupera en 4 anos de un mandato, entón que hai que pensar a longo prazo, que non debería de ter un mínimo de garantías de consenso entre as partes e tirar para adiante, que ao mellor que eso tamén estivera pautado tamén unha temporalidade nas actuacións, non ir con ocurrencias. Ai, agora ven este diñeiro, non sabemos que facer, pois, bueno, compramos 1000 bancos e 50.000 cousas e tal, e realmente ter un deseño, telo feito, e saber, incluso cando veñen cartos, saber que cousa tens que facer primeiro, que é o que hai que priorizar. Eso é fundamental. E non crees que falta eso, precisamente, ese tipo de cuestións? Eso. Un plan, o que diste, un plan deseñado, saber, hai que facer isto, hai que facer outro non, o que diste. Pois agora viñeron cartos de Europa, vamos comprar mobiliario, vamos rehabilitar o mercado, que está moi ben, o mercado quedou precioso, pero non habería que pensar antes en que xente vai vir ao mercado, porque claro, despois pasou o que pasou, queda deserto, agora volveus a sacar a licitación, e a ver, porque bueno, parece que a fórmula agora é máis, parece máis a caída, non? Sí. Máis parecida ao que era antes, postos individuais, e que quera montar E aí. o tema do turismo, por exemplo, agora que falamos do casco, porque está claro que se está incrementando ano tras ano o número de visitantes. Por unha parte, bueno, o camiño de Santiago facilita que veñan tamén, moita xente que ven facer o camiño, pero tamén, por outro lado, están vindo moitos visitantes, e eu creo que a oferta turística é unha opinión personal, eso non hai por que compartilo, ni moito menos. Un pouco para entrar en fariña deste tema. Non é como se faltara tamén un plan de turismo, que vai un pouco todo en función de que según van vindo as masas, aí vamos ofertando, eu abro un pisiño destes turísticos, o outro non sei que, e que ao mellor tiña que estar coordinado todo o que é o plan do casco histórico, o plan de turismo e o plan xeral, que habería que habilitar o suelo para prazas hoteleiras ben definidas, que habería que... Quero dicir que ter unha coherencia todo, porque senón estamos un pouco sempre a salto de mata do que vai ocorrindo sin ter previsións de futuro, non? E o turismo, un plan de turismo ten que ver cales son as debilidades, cales son as potencialidades e cales teñen que ser as actuacións prioritarias primeiro, as que veñen despois e as que veñen despois. E eu teño a sensación de que en Betanzos hai moi pouca planificación de nada. Moi pouca. A ver, no tema turístico eu creo que non é un caso illado de Betanzos. Eu creo que no tema turístico hai falta de planificación en todas partes. Bueno, que pasa que nós estamos centrando aquí. Sí, pero bueno, mal quero de dicirte... Mal de todos consuelo de tontos tampouco pero vale, o non? tema do, por exemplo, das vivendas turísticas xa estaban aquí cando se empezou a regular. Eu creo que se tiña que ter regulado de antes. E agora vémonos cun problema. Claro. Porque agora, outro día dicíanme que é moi difícil encontrar en Betanzos un piso de alugueiro.
porque moitos están adicando ao turismo. Claro. A parte, bueno, da parte de atopar ou non os prezos, non? Os prezos, efectivamente, e as condicións que che pide. A ver, o tema da vivenda é difícil, eu creo que hai que tomar medidas a niveles moito máis altos, pero volvendo ao tema do turismo, aquí tamén teño que dicir algo. Eu creo que de tantos hai un aspecto que se está olvidando, e eu como filla e neta de comerciantes teño que dicir que non nos olvidemos da Hasta en comarca. eso compartimos algo, que eu son fillo de tendeiro. Sí. É dicir que Betanzos non se pode olvidar da súa comarca. Betanzos sempre viviu da súa comarca. E agora parece que estamos dando a espalda, da igual, aunque non vengan, van a Coruña. No, eso non o podemos olvidar. E non só pensar no turismo, somos unha cidade pequena que non podemos vivir só do turismo. Como complemento está perfecto, pero eu creo que había que ser un poquinho máis ambiciosos. Depois coa historia que ten Betanzos, o outro día comentaba co rapaz este de Rabizas, falábamos do tema do pan, non? Que tamén é outro elemento que ten moitísima historia. Eu son bisneta tamén de forneiros, Aquí ainda hai os fornos, a día de hoxe, fornos abertos máis antigos de España, creo que hai, non? Algún xa pechou, pero ainda creo que quedan dous. Non sei se a Santa María é máis organismos. Sí, dos de leña de antes creo que sí. Entón, claro, el decíalle, como coa historia que ten Betanzos do rollo do pan, e de outras moitas cousas, porque aquí houve conventos, aquí houve de todo, e non hai, parece que o único produto estrela é a tortilla. É que, habendo como hai unha historia do rollo agrícola, que o famoso repolo de Betanzos e todo este rollo, as cebolas e todo eso, que ademais houve un comercio importante de todo eso en tempos. Me contaban un señor maior que subían o que chamaban eles as zorras, que eran aqueles carros tirados por bois, que subían á estación do norte e desde ali distribuían repolos hasta Lugo por todos os sitios. E o do pan. E o do pan ten unha historia, decía o cronista daqui, que chegou a ver aquí no casco histórico 300 fornos, non todos de venta ao público, porque daquela cocíase nas casas, pero 300 fornos son moitos fornos. E aparte era un punto importante de distribución de pan. Ese ten feito pan en Betanzos para a Armada Invencible. Bueno, que hai un mundo aí detrás, non? E como non había un pan identitario de Betanzos, non? E eu decía que o propuxo a varios gobernos e que sí, que dicían que sí, que tiña razón, pero que nunca se fixo nada con eso. E entón, sí, hai un produto moi rico, que a mí me gusta moito, que é o tema da tortilla, pero eu quero ir a algún lado e levar un detalle e non me podo levar unha tortilla. Non ten sentido. Non, porque a tortilla de Betanzos hai que facela no momento. Pero ao mellor sí, habría uns produtos que incluso desde o punto de vista turístico serían un éxito, non? Ter un doce propio de aquí, que tiña que haber, incluso investigando tiña que haber licores que se facían antes nos conventos e todo eso, para eso temos un arquivo importantísimo. E tamén, pois, un pan con unha identidade como teñen outros lugares, non? E é como si tamén, é que eu creo que é un rollo común, non a todo, que é como si faltara dar pasos, non? En moitísimas cousas. Sí, e o tema da tortilla, pois sí, é famosa a tortilla de Betanzos, pero eu creo que aquí se subiron a ola. En plan, a xente empezou a gustar a tortilla de Betanzos, pois facemos unha festa da tortilla. Pero que dis ti, Betanzos foi sempre a horta das mariñas. Claro. E os produtos da horta e de Betanzos eran famosos en todos os mercados por aquí a volta. O pan, a empanada, porque a empanada de Betanzos é característica, que das poucas que leva ovo. Claro. Entón, sí, eu aí estou de acordo contigo, pero bueno, tamén entendo que queiran aproveitar o tirón da tortilla, porque eu vou a calquera sitio e todo de, Betanzos, la tortilla. Pero son complementarios, non? Claro, efectivamente, pero había que apostar o que viste por outros produtos que... Eu creo que ademais o tema da tradición... O viño, por exemplo. A tradición e o propio, ao final, é un valor, tanto desde o punto de vista turístico como desde o punto de vista do negocio, un valor para todos, non? E eu creo que eso está un pouco deixado, non? Todo o que se podería facer. Falabache agora do tema do viño,
de Betanzos era dos mellores viños que había na época medieval. E a tradición aquela do tema dos lugureiros, dos ramallos, todo Pero aquilo. bueno, eso xa foi, se mantivo tal, pero me refiro que agora que hai determinadas persoas que están intentando recuperar esas vides tradicionais, O branco lexítimo. o branco lexítimo, esos son viños moi bons, que é moi difícil sacar a etiqueta de que se colgou en determinada época de o viño de Betanzos é malo. Bueno, porque a mellor, pois non sei, as prácticas que se facían non eran as máis axeitadas, mezclábase uva, non era autóctona, Claro. pero agora que están intentando recuperar, eu creo que tamén había que dar un pulo ao tema de viño, que creo que a reserva da biosfera nese apartado creo que está facendo un bo traballo, pero claro, queda moito. Sí, bueno, son cousas que non se fan de un día para outro, tampouco, non? Evidentemente. Hai que ir consolidando. E indo agora un pouco máis ao plano máis profesional teu, eu vexo que últimamente os xornalistas se están a converter en grandísimos escritores. Ti tes unha amiga, que é Marta Villar, por exemplo, que está tendo un éxito bestial, non? Cos seus libros, 2 libros maravillosos, por certo, non? Vexo, por exemplo, lembro a Aníbal Malvar e outros xornalistas que están meténdose un pouquiño no mundo literario, e ti non che dá por aí. A ver, a ver, a min gustame moito escribir, evidentemente, por eso fun pola rama da prensa escrita, porque me gusta escribir. Eu, de feito, cando fun estudiar xornalismo, a miña idea era a radio, eu cambiei por completo. Ainda estás a tempo, Sí, non, pero eu cando me poño a estudiar xornalismo, a miña idea é dedicarme á radio. Despois, pois, dime conta que realmente o que me gusta é escribir. Falabas do tema de Marta. Claro, Marta tuvo a sorte de que colleu unha excedencia e se dedicou a escribir. Claro. Eu, aínda que colleu a excedencia, teño 2 nenos pequenos, sería moi difícil. Eu creo que o escribir, a literatura, demanda tempo. En este momento, pois eu non o teño. Pero bueno, quen sabe, ao mellor o día de mañá. Moita xente mo di, por que non escribes un libro? No, sí, porque, bueno, creo que tes Todo capacidade para sacar unhas cousas chulas, bueno, eu polo menos o intuo, non? Eso. Así que, bueno, de todas maneiras nunca é tarde, Ah, no, por Sempre hai suposto, tempo, por ¿no? suposto. Así que, nada, moi ben. Pois eu, se che parece, porque estas cousas normalmente intentamos non pasar dunha horiña, que casi abrimos xa microhora a xente que queira preguntar algo, ou apuntar algo, ou insultar, se queren, non pasa nada. Pois podedes falar e aquí está Lucía para contestarvos o que queirades. Bueno, Lucía, yo te decía que hablabais del puerto, Betanzos tuvo aduana. Sí, sí. Sí, era uno dos puertos medievais máis Con importantes. aduana, vamos, porque yo me fui a documentar en la Dirección General de Aduanas y una aduana bastante importante en esto. Y luego decías de la población, no te ciñas a la población del casco, mira la población de Betanzos. También. Es que no hemos Sí, bueno, pero crecido ahí absolutamente nada. sí, nada. hay un aspecto también que también tenemos que tener en cuenta y es la superficie. O sea, porque mucha gente dice, es que el pueblo de al lado creció. Ya, sí, pero Betanzos es lo que es. Bueno, el plan general has visto que no se lo van a dar por aprobado un año de estos. Un año de eso. Un año de Creo estos. que Pero- vai ir pronto. Sí, pero esa frase, si la llegas a decir hace 5 años, Sí. también te la compro. Sí, Sí, pero Si bueno, la llegas total. a decir 10, Pero también bueno, te la eu creo compro. que desta volta sí que vai. Acá leo o tema, sabes No, que pasa? yo creo que es el peor momento para que vaya para Total, Es el o sea, peor totalmente de momento para que acuerdo. vaya para Sí, esto. sí. De todas formas, aínda así, polo que eu puiden ver do plan, tampouco, quero decir, eu creo que o deseño do plan que se plantexa non ten un deseño para un gran crecemento tampouco. Claro, pero eso es otro matiz. Muy O sea, limitado. otra cosa es que te guste o no te guste el plan y Claro. que lo puedan hacer mejor. Pero lo que tienes que hacer es saber con qué reglas juegas. Claro. Y el plan lo que te hace es saber con qué reglas juegas en esto. ¿Te gustará o no te gustará? Sabes o que vou aproveitar, sabes o que necesitaba Betanzos? Betanzos necesitaba que viñeran como bisavó deste señor, Sí. o seu tío bisavó, Sí. que sí que eles sí que fixeron un verdadeiro plan de emprego, plan de alfabetización, claro. en todos os sentidos. Pero Eso bueno, é que eso sí. aí se demostrou que aí foi cando Betanzos
millor estivo. Y de todas formas, ojalá dentro de un año no tengamos que decir, de paso decías a la comarca, esto, o sea, yo soy positivo en la vida, pero a veces cuando vengo cada mes, veo y digo, hombre, sigue la agencia tributaria. Sí. ¿Cuánto va a durar? Pero terminaron os cielatos, Sí. hai moitos anos. Claro, y dices, sigue, pero a lo mejor dentro de un mes ya no está. Fíjate, Sí, es verdad de servicios, además. Claro, y fíjate en Linz, hay una persona y yo creo que en Linz, vamos, en octubre no estará, y si no llega en el volante Muñoz Calvate llegará esa Navidad. Claro, O sea que, sí. y para qué decirte, y los juzgados, ya hubo un conato por los juzgados. Sí. Sí, De sí, todas sí, maneiras, oiche, como anécdota así, un pouco de coña, unha vez unha persoa, así en plan, deste rollo de rivalidades que hai entre pueblos e ciudades e tal, decía unha persona de Sara, sí, de tantos, é o casco histórico de Sara. No sentido de que xa era máis importante Sara que Betanzos, non? En crecemento, sí, pero máis. Está estancada desde hai moitos anos. Sí, pero bueno, Sada medrou, pero a costa de que? Sí, tamén, porque, bueno, Porque a Sada está machacada. efectivamente, a Sada tradicional, Pero en xeral- auténtica non existe. Pero en xeral, medraron todos os concellos da área metropolitana. Todos. Todos. Algúns, muchísimo máis que outros, pero todos medraron. E curiosamente, Betanzos, que eu creo que é, sempre digo, é a Mesopotamia galega, ten o privilexio de ser unha vila maravillosa, rodeada por dous ríos, unha desembocadura, desde o punto de vista incluso do que é a, digamos que a situación xeográfica e de comunicacións é maravillosa tamén, porque independentemente digamos, da atención que teña iso, ou do cuidado que este, ou das frecuencias que haxa no tren, pero ter dúas estacións do tren, ter comunicación cunha autovía, cunha autopista, con un aeroporto cerca, con cidades importantes a menos de unha hora, 4 cidades a menos de unha hora de aquí, que é un luxo, é un privilexio desde calquer punto de vista. Si temos Pero- dos estacións do tren, pero non temos tren. Claro. Pero ainda así, quero decir, xeográficamente está nun punto estupendo. Sí, estratégico. Está estupendo. Xa quixeran moitos ter esta situación, non? Sí. E non sei que pasa con todo este estancamento, porque realmente a moita xente incluso lle apetecería, en teoría, se se deran as condicións, supoño, a mellor vivir aquí, traballando na Coruña, porque está relativamente cerca, e non tes os agobios dali, non sei, eu non explico que como isto sigue así. Pero, bueno, volvemos ao mesmo. A área metropolitana medrou moito, pero determinados municipios da área metropolitana medraron, volvemos ao mesmo, a costa de que? Xa. Que se cargaron a esencia deses concellos. Eu tampouco querería eso para Betanzos, O sea, medrar sí, pero cun orde. Non medrar, por decir, pois vou superar os 20.000 habitantes. Non, a ver, a ter certa calidade, non? Urbanísticamente. O mellor na época de gran crecemento deses concellos tamén, o peso das grandes promotoras no deseño deses concellos foi moi importante. Moito. Que ao final casi mandaban máis os promotores que os propios concellos, non? Sí, sí. Mandan. Foi así, e siguen mandando, pero bueno, quero dicir que houve aí un momento, houve un boom inmobiliario que aquelo medraba a un ritmo descomunal. Sí. Posiblemente con pouco control. E destrozando, bueno, pues algúns enclaves maravillosos da Costa Ártabra, porque foi así. Bueno. A ver, eu non vou decir nada porque teño tantas cousas, tantas preguntas, que eu debería traer un papel como nos congresos e ir anotando, e non fixen nada. Claro. A memoria non a teño tan relevante como para acordarme de todo. A ver, tamén quero falar pura, eu vou a ser moi sinxela porque o que ela quere dicir é máis interesante. A ver, algunha cousa... Eu son da Rúa Travesa, nacida na Rúa Travesa, o sea que cando falaches como do millorciño, non das rúas medievais, diante casi de Santa María, que era a miña casa. É un reflexo tamén do que foi o declive tamén de... Exacto. Ahora dá pena. Desde que non temos beiras rúas, despois non hai comercios. Eu cando era nena iba a xogar aquí diante da miña casa e me cuidaban todos os dos comercios,
non? Pero bueno, eso é outra cousa, porque se me lío falo máis que ti, que xa sería horrible. Mira, eu quería facer fincapé cando dicíades das feiras medievais, con toda a razón do mundo que dicía Lucía. Pero a mí hai unha cousa que me agrada moitísimo, é a recuperación dos bailes dos gremios, das danzas gremiais. Bueno, pois eso é medieval, é moi noso. Antes tiñamos labradores e mariñeiros, agora temos xastres e zapateiros. Sí. Bueno, pois é unha riqueza extraordinaria. A nosa cultura, eu vexo que a xente toca as pandeiretas fenomenal, temos unhas estupendas pandeireteiras, gaitas, a min eso me agrada moitísimo, que non ten, a ver, para mí é moi relevante todo o que significa cultura, non? Bueno, en todos os aspectos, porque tamén temos un club de piragüismo, que eu vexo desde a miña casa polo río hacia os Caneiros e por aí, non? Xente nova que está bueno, pois eso temos que valorar moito. Por suposto. E agora deixo fala. Sí, di eso que me dixeches a mí. Dos cosas, no tiene nada que ver con el aspecto cultural, digamos, de Betanzos. Una de las zonas es lo que decías tú, Lucía, que es la falta de comercio. La falta de comercio viene porque el casco, primero, el casco de Betanzos es muy pequeño, no se puede desarrollar. Los municipios se han desarrollado, no está nada. Y en segundo lugar, se ha abandonado lo de la comarca que vendría la gente a vender, ir a las tiendas, porque mis padres eran tenderos, como se solía decir. Yo me acuerdo de estar en las ferias y días de mercado que no dabas abasto. Lo han ido abandonando los políticos. O sea, aquí está metida la política dentro del desarrollo de Betanzos. Nadie, si hago esto, yo tengo que hacer lo contrario. Si hago esto, lo contrario. Entonces, o se empieza a organizar ya que sea atractivo, porque yo me acuerdo cuando empezaron las tiendas a revivir aquí en Betanzos la apertura de los sábados. Es que al principio había más gente, después quedó abandonado. Puente de Humo, por ejemplo, que es un tipo de ciudad de desarrollo, bueno, es distinta a Betanzos, pero bueno, abría los sábados por la tarde el feirón que llamaban, igual que Sada, atrajo mucha gente. Pero ahora ves los mercados aquí, las ferias, que son tenderetes de ropa, pero que son 3 vendiendo la fruta y luego también, pues nada más. Y los mercados, 2 personas vendiendo semillas para plantar. Bueno, pero es que la gente no cultiva. Claro, si no cultiva, eso, no va vender. Eso va unido a que el desarrollo de la agricultura porque la se ha gente parado. joven no se dedica a eso, los mayores ya están jubilados. Pero tenían que haber primero desarrollo económico. Y el plan general de Betanzos no ha salido. Bueno, Mucho y es fundamental que no ha salido porque yo he protestado, a mí no me han mandado ninguna alegación. ¿Qué pasa? Lo van a aprobar habiendo reclamado sin contestar, ni sale publicado. Y yo una pregunta. A ver, todo eso mobiliario que tenemos, bueno, esa es otra. que esa es otra, y no voy a profundizar en eso, pero yo quiero saber si han, porque vamos, eu non estaba aquí cando estaba, eu o inverno o paso fora, e bueno, todo isto cheo de mobiliario extraño que non vai para nada co medievo. Bueno, pero eso o Concello falou cos veciños de Betanzos, ou foi pola súa conta que actuou sin consulta previa aos betanceiros? Nós tivemos aquí a presidenta dos comerciantes de Acere, non? Ela dixo que sí, que houbera unha reunión cos comerciantes previa á instalación dos bancos, pero dicíndolles sin concretar que se iba a poñer mobiliario novo, non? Pero que despois en moitos casos se viron sorprendidos tamén, non? Os comercios. Cos veciños eu creo que non teño noticia, que houbera previo á instalación que houbera ningún tipo de información. Pero, bueno, non hai ningún... A ver, a mí gustaría ver onde están os planos para que situasen como foi aprobado, porque non poden vir con unha serie de cousas para gastar os cartos e plantalas onde lles peta. Bueno, eso está publicado. Pero está publicado, pero como fixeron? A xente
podido... Eles presentaron un plan aos programas europeos destes fondos europeos da Pero aquí post-COVID. vironse esos programas. No, había que buscalos, claro que están accesibles, pero hai que buscalos, non? Pero eso la gente Claro, normal Sí. no va a ir a buscarlos. Yo me acuerdo Pediron a xente de aquí que bueno, es que cuando porque eso non é non debe ser unilateral. Claro, perdona, non debería. cuando fue la época de una estación de autobuses que quería hacer la Consellería de Obras Públicas y a poner un aparcamiento a Betanzos y la gente decía que se iba a unir con Santo Domingo, bueno, una serie de historias que no era cierto, hicieron unas mesas para decir si la gente estaba de acuerdo o no estaba de acuerdo con esa infraestructura que iban a hacer de abajo. Aquí también podían ponerlo. Y se paró, porque no quiso. Porque el pueblo se movilizó. En cambio, a lo mejor estaba muy bien, pero no quisimos. A ver, muy bien elevar la Plaza García Hermanos a la altura de Santo Domingo, aquello muy bien no podía estar. Muy bien, o sí, es que no lo sé, yo no entiendo tanto. Yo voté que no, en aquel momento. En calquera caso, E aquí non han preguntado nada. O tema dos bancos foi un tema polémico, é verdad. Aquí non han preguntado nada. Xenerou alguna que outra protesta por Hombre, aí. hablando da miña casa onde nacín, ese xardín, non sei, E máis aló da estética, que creo que estaba xustificada, porque estaban inspirados, creo que no arquitecto de González Villar. Tamén eu creo que hai unha cuestión importante, aparte deso, que xa pode ir para gusto, ser máis acertado ou menos, eu creo que a sensación que dan non é unha sensación de moita calidade. Pero bueno, deixémolo aí, que creo que ese é un tema que habría que tratar especificamente. Creo que querías falar ti. Bueno, antes de nada, agradecervos a exposición que fixestes e como fixestes. Isto de eu non son de Betanzos, pero son un gran amigo de Betanzos e teño moitos amigos e amigas que xa lles gustaría vivir en Betanzos. Eu de toda a vida, vale? Pero bueno, chamoume a atención o de conversas no lar, porque eu son de Culleredo e vivo en Carral. Eu de todas cantas cousas falastes, pasei por todas. E algunhas máis. E non me quero enrollar. Porque nós temos estas conversas que a primeira sorpresa miña foi chegar e ver tan pouca asistencia. Bueno, pero espera, déixeme falar porque senón vou me enrollar moito. Estas conversas témolas nós todos os días no bar betanceiro, dito sea de paso, de Carral. Unha pandilla de amigos, de todas as creencias e de todas, hasta o cura. Vale? Chamoume a atención, non estou aquí porque a Lucía, da que sou un amigo, a nai, é amigo de Eusebio, eso non me quero enrollar con eso. Me gustou moito, pero mira, tocastes uns temas fora de serie. Ollo, a comarca. Pensade no Consorcio das Mariñas. Que pinta o Consorcio das Mariñas? E está falando un que non teño por que esconderme, Fernando Taibo, que foi un dos que firmou o Consorcio das Mariñas sendo concelleiro en Carral. Non naceu con eso, o mesmo que facedes de outras cousas, de nacer non sei que. O Consorcio de Mariñas, que fai? Que coordinación hai? Falemos cos concelleiros de cultura que o dixen 20 veces, que se reunían todos e que fixeran cousas e que foran ao tal. Resulta que hai un Consorcio de Mariñas e o mismo día hai actos en 7 concellos. Cando se podían escalonar. Nin neso se poñen de acordo. Plan xirado. Non vos comer o coco. O alcalde correspondente ou a quen sea, hai 4 ou 5 personas en cada pobo que lle comen o coco para que non se aprobe. E así fan o que se dá a gana igual. E quero dar estas pinceladas porque, insisto, non veño aquí a presumir de nada, pero eu en eses temas todos estuve en todos e moitas reunións. E Betanzos, vou vos dicir unha cousa, e non podo pasar sin nombralo. Hubo unha época que había un concelleiro que eu aprendi moito del, e por eso estou aquí, e onde nos reuníamos os concelleiros de toda a comarca. Pois cada 15 ou 20 días hasta facíamos pos nenos campamentos no albergue da Marina Española, en Gandarío, hasta facíamos campamentos coordinándonos todos e solicitando unha subvención todos. Si, hoxe en día o consorcio comarcal non funciona. Pero que fai o consorcio? Pero que fai o tema de... Porque hai moitísimas cousas, Consorcio de Mariñas, Reserva da Biosfera, Terras do Mandeo, non sei que, non sei canto, é que estou en todas as guerras esas. Falaba desde os caneiros.
vamos a ver, mentras a cousa máis importante das festas e de por aí sea e do que máis se fala o ambigú, a borrachería, como digo eu, que levo luchando contra eso, nadie me fai caso. Porque hai sitios que efectivamente hai que ter algo para beber, hai que ter algo para non sei que, bien, pero incluso que poñen en pueblos onde hai 20 bares, e o máis importante das festas non é o globo nin é nada, é que haxa bochinche. Digo así por dicir o globo, noutros sitios, non? Por exemplo, vas a Begondo e hai pueblos que non ten, bueno, pues ten que ter algo para beber porque non hai ningún bar, ou noutros sitios máis, non? É así, hai un concello, que o que dicía unha destas señoras, pode che gustar máis o plan, ou menos, ou estar máis de acordo, ou menos, pero hai un concello, o único en Galicia e casi en España, que aprobou desde o ano 80 3 plans xerais, oleiros. Habrá quen contentou e quen non. Pero porque Carral, Culleredo, Cambre, Betanzos, Bergondo, porque non teñen plan xeral? É moita casualidade xa, non? Bueno, estas son pinceladas porque eu vivinas e estuve sentado e fun concelleiro e fun en todas as cantas asociacións estuve e o enemigo te lo sentaba ao lado, ou a enemiga. Non o digo por tal, non? Os que están enfrente, dicía unha señora, falaba de si en Betanzos si fixo o tema dos bancos, ese por aí. Pero se non se poñen de acordo os 13 ou 15 que están no pleno, como van falar co pueblo? En cousas que non son blancas nin negras. É que iso vivino eu. Se non nos poñemos de acordo ali, vou dicir unha cousa, o tema político que se portocalo por encima foi a peor dunha forma alarmante, porque antes podíamos ter máis ou menos tal nun pleno, pero salíamos todos e íbamos tomar todas as tazas de viño, todos, PP, o outro, calquera, PSOE, o Bloque, todos, íbamos todos xuntos. E tamén tirábamos nos lazos como era. Agora, benditos, bueno, eu creo que no fondo benditos sueldos. No fondo non se levantan mal como nos transmiten nos plenos, Pero é que non digo que se leven mal. Eu vin algúns que non se poñen de acordo. E despois estaban fora. Sus obras os conoceréis. A ver. Bueno, remato. A tortilla de Betanzos, me parece moi ben, me gusta moito. Indicación xeográfica protegida ou denominación de origen, nada. Nada. Era un pouco do que falábamos. Hai produtos que sí poderían tela e non a teñen. Pero non a teñen porque non interesa a hostelería. Bueno, creo que agora ten un selo, non? É un selo que... Ou se plantexou ter un selo que había que ter... No, Lucía, a única cousa válida e con carácter tal é indicación xeográfica protegida que é menos que a denominación de origen. O tema pasa en Carral co pan. Vas por aí adiante, eu cheguei a Gran Canaria, a un centro comercial, pan de Carral. Bueno, e en Barcelona tortilla de Betanzos. E fun falar co paisano, que casualmente era de León, e que me di: no, home, no, este pan, digo, coño, como tens aquí pan de... Porque dicime que era de León, xa falei galego, non? E dime, no, home, este é pan de da Cuña que ven a través dunha distribuidora de Getafe. Claro, da Cuña de Carral. Claro, pero é pan congelado, é pan de tal, non podes poñer pan de Carral, así. Por exemplo, por que comento isto? Porque eu, fai moitísimos anos, iba a Madrid con frecuencia, e a todos os restaurantes que iba, un pouco que tal, todos tiñan pan de cea, pero ese pan viña envolto e viña cas características que tiña o pan. Bueno, pero o pan de cea tamén ten máis... Ese tamén é un... Pero é igual, pero, oiches, pero é que cea, non falemos de Betanzos nada, porque cea son 4 casas. A ver, que agora tú anais. Bueno, e disculparme, teño moitas máis cousas que falar, porque isto me vai dar pé a mí para moitas cousas. Mira, sobre o tema da xente, isto realmente é un acto pensado, que estamos agora en directo para as redes sociais, e depois para quedar colgado aí. Non é pensado para un tema presencial, nin facemos moita énfase en traer xente. Pode vir quen queira, por suposto, por está a porta aberta, e pode sentarse, pero bueno, a veces hai menos xente, outras máis, pero non lle damos tanta relevancia como se fora un acto que tamén nos facemos para unha conferencia ou unha cousa así, que si o facemos de outra maneira. Dígame, señora. Eu podo falar de preguntar. Tamén seguiren unhas subvencións para amañar as casas, porque hai casas
que ao mellor están jubilados e un tellado costa 20.000 euros ou 25, ao mellor non teñen. E se dan subvencións amañaríanse as casas e viría xente po casco, porque o casco gustalle a moita xente. Iso unha. Dos, cal é o concejal que era teu amigo? A ver que xo adivino eu. O concejal que era meu amigo é que traballaba, si, en fin, era Pachico. Bueno, pois iso era o que Pachico quería é máis xente que había, cuidado, Pachico. Pero... Trabajou muchísimo. E vai a concejal de Cultura, verdad? Fixo moitas cousas, e hai moita xente que as fai tamén, me imagino que habería máis. Sí, hombre, pero ese... Eu falo dese campo porque é un campo que levo batallando, pois, desde o ano 79. Moi ben. Vale. Ya está. Gracias, As subvencións que vos parece? A ver, as subvencións hai nas. O que Ai, pasa que as non sei, subvencións pero non exixen, dan. sí que as dan. O que pasa que exixen unha serie de requisitos que levan moitas voltas. E que a xente polo camiño ríndese. Pero estamos no de porque sempre. pídenche isto ou outro de máis alá. Lucía, pero igual estamos no de sempre. Igual habería que ter outra, digamos, que ao mellor unha oficina de rehabilitación que facilitará as xestións, que informará a xente do que hai, que todo ese tipo de cousas. E despois, ao mellor, poderíamos entrar tamén que houve cousas que melloraron. Aquí as casas eran moi estreitiñas, como sabedes, e se botaron anos que non se deixaban unir dúas casas para comunicarse, agora se deixa, e posiblemente habería, eu descoñezo, ao mellor, outra serie de cousas que ao mellor habería que adaptar para que a xente tivera máis facilidades de vir a vivir con comodidade o caso. Pero para eso é necesario o PEPOCH, que tamén está sin aprobar, Pero igual que despois outro. tamén, perdón, facer para que se poida cargar algún coche, porque fomos a Lugo, cando foi a alcaldesa a presentar, ela foi, eu fui con ela porque foi traballar, e ali nunha calle ben céntrica había unha casa, tiñan un garaxe abaixo, e era, non se notaba, tiña un portalón, pero facía simulando que era unha porta. E aquí En Betanzos hai aquí un. Hai algúns así, E onde? Nunha calexa, Pero hai que ter- hai un. Pero hai ter un ancho que moitas casas do casco vello de Betanzos non teñen esa anchura. Pero hai casas que non están catalogadas. Claro, Por exemplo, temos unha nos Plateiros, aquela que se vende, que non... la de José Luis. La de... Esa se pode hacer un garaje. Claro, pero aí que necesitamos un empresario que diga vou facer esa inversión e vou facer garaxes. Bueno, e depois a planificación tamén do mellor algún aparcamento disuasorio próximo. Para min é fundamental. O tema do deseño, É o que buscar- falábamos é buscar das cousas con aparcamentos. unha visión máis Pero un a aparcamento medio e largo plazo. disuasorio próximo. Claro, próximo. Porque estamos falando de aparcamentos disuasorios no Carregal. Claro. Eso Ai, non. Escuri, muchas gracias. Pois moi ben. Bueno, pois como xa superamos ahora, eu sinto moito porque está moi animado isto e poderíamos estar aquí largo e tendido, pero creo que pa hoxe chega. Sí. Haberá máis oportunidades. Cada mes, como sabedes, pois facemos unha conversa con unha persoa de Betanzos, bueno, vinculada a Betanzos ou daqui, xa digo, levamos con Lucía, creo que van 12, se non me equivoco, porque cumprimos este mes un ano, e así seguiremos, se quedará aí grabado un documento con todas estas persoas que teñen a súa importancia dentro do que é Betanzos, e nada, simplemente me queda agradecerlles aos que viñechedes aquí, aos que viron isto en directo a través do Facebook do Lar de Unta e aos que o verán despois, colgado nas redes, e sobre todo a Lucía, que, bueno, tivera ben vir aquí un pouco a aguantarme e a contarnos un pouco de todas estas cousas que tanto nos preocupan os que vivimos aquí, non? Porque íbamos a falar un pouco das festas e acabamos falando de todo. Pero, bueno, como isto non está planeado, Todo é festa. nin traemos un guión de nada, pois é o perigo logo que tende a acabar índonos por calquer tema que nos interese. Así que nada, moitísimas grazas, Lucía. Nada, grazas a vos. Vémonos na próxima. Veña, grazas a todos. Gracias. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Qué tal? ¿Bien?